Bueno, foi realmente o foi pasado e contratado. Bueno, él nos explicará algo, forma parte do programa Carta Portal, pero é unha persoa moi xove, pero con enorme formación, estudiou matemáticas e biología e doutorouse en xenética evolutiva teórica nesta universidade. Traballou 2 anos en Múnich, donde tamén fez un montón de colaboracións con centros de reconhecido prestixio, o que leva a gañar unha praza en unha universidade de Suecia, en Uppsala, pero non sei se porque tiña morriño, facía moito frío, el decide voltar por o seu gran compromiso realmente por Galiza, porque quere devolver a esta terra o esforzo que puxo na súa formación e arrisca por este tipo de beca, e parece que ahora a universidade lle costa por apostar por él e por as persoas que están nunha situación similar como él nos dirá. Cando que irá hacer? Bueno, primero las cortas en el ahora muchas gracias por asistirles, muchísimas gracias a nuestro público por las cosas internacionales, tanto la presentación como las intervenciones de los oyentes de hoy, que me facilitan tremendamente a mi trabajo, porque tocan puntos muy importantes en nuestro proyecto de Carolar. No me dificulta, porque mantener el nivel me parece difícil, pero poder pensar en el que no facilita realmente, porque efectivamente es un nivel que tenía aquí establecido ya de los tipos que quedan tratadas y que no las tengo realmente. En todo lo que cae a mi aportación aquí, estuvo convidado como miembro del colectivo contratado suicidio para ayudar, no como representante del colectivo, sino para la misión personal como miembro de este colectivo. Voy a intentar daros a mi visión, lo que cambia un modelo de universidad que debo percibir por una parte y promocionar por otra, pero la mi visión personal condicionada a ser miembro de este colectivo. Na universidade, entón, temos personal de administración de servicios, temos PDIs, claro. Vamos comenzar polo máis básico. Eu quero agradecer grandemente que Antonio mencionase tamén explícitamente o tema dos contratados a cargo do proxecto. Eu creo que dentro do problema que temos agora de cara como apoiar o modelo da universidade, este é un tema moi importante e que se fala moi pouco. Parte da súa falta de visibilidade quizá estea en que non atende a función da universidade que se considera con máis determinación, que é a parte da docencia, que obviamente é completamente necesaria, e si xenera unha grande carga de traballo de toda a parte da investigación, e isto personal que está explicando, no que eu non vou abordar excesivamente, por iso quero deixar, por lo menos entrar, deixar claro que sí, me parece moi importante que isto se entienda. E logo estamos os PDIs, algúns fixos, outros non, que son os personal docente investigado, porque tal como está a situación actual, deberíamos decir que son os PDs COI entre paréntesis, porque a docencia, como dixen antes, é necesaria, e os contribuimos a esta meta, entonces que a investigación se ve como algo profesional. Esta é a situación que se intentou reverter ou cambiar, potenciar a parte de investigación das universidades de varios xeitos. Eu vou mencionar aquí simplemente todos. O segundo é o que máis me afecta o tipo de contrato. Vou fazer un pequeno ver un pouco con outra acción que incide este aspecto. O tema das acreditacións. As acreditacións non existimos sempre, son un momento determinado, e
E son, podemos verlas como unha intromisión á autonomía universitaria. As universidades non poden contratar a PDI, sino que as persoas que contratan como PDI, que van para as figuras, teñen que pasar previamente unhas acreditacións, e estas acreditacións son unhas avaliacións que se fan externamente na universidade. Incide tanto na parte de docencia como na investigación. Non son vou centrar na parte de investigación, pero as acreditacións exigen unha calidade da persona que está na universidade, tanto en docencia como en investigación. Son figuras mellorables. Bueno, pois podemos pensar que efectivamente se pode mellorar o xeito de facer as acreditacións. Unha das cuestións que podríamos incidir é se as acreditacións teñen que facer como se fan para funcionariado de universidades, se podería acceder a atribucións a prestixios na SUP, etc. E, de feito, o xeito de facer as acreditacións foi variando. Non se establece o xeito fixo que non fose susceptible de variar, foi mellorándose, e posiblemente cesar o xeito de críticas que podemos facer. Pero unha pregunta que nos podemos facer sobre as acreditacións é se, a pesar das chapas que poden ter, nós estaremos de acordo en eliminar. É dicir, non somos unha universidade responsable e nos contratar a xente ao personal de docente investigador por nós mesmos e non queremos intromisión. Entón, non sei que me corrixades, eu penso que non estaredes de acordo que vamos eliminar as acreditacións, porque a pesar de que podemos ver como unha intromisión moi fora, son necesarias para manter unha higiene universitaria, que son os criterios objetivos que se tienen que cumplir. Dito isto, paso xa a analizar cal é o tipo de contrato que eu accedí na Universidade de Compostela. Entré como contratado investigador para a UNDAC, que é unha figura autonómica similar a que se establece previamente a nivel estatal, como a Cajal, e a outras instituciones como a ICREA, Cataluña, etc. E os contratados sido para a UNDAC supoñemos unha nova institución da autonomía universitaria, en tanto que entramos tamén para avaliacións externas da propia universidade. A diferencia das acreditacións, por unha banda, nos incidimos máis contratos máis polo aspecto investigador, as acreditacións que dicíamos antes que incidíamos nos aspectos, ainda que logo somos PDIs e, por tanto, somos docentes tamén. E outra diferencia moi grande é que as acreditacións son obligatorias para incorporar personas na universidade, mentras que a filolóxica de texto non é obligatoria en ningún universidade. Ningún universidade ten que incorporar o peso de unha universidade. Se supónse que as universidades acceden con tu propio a este tipo de figuras porque as consideran oportunas. Entón, como incide este tipo de figuras no modelo de universidade que había e como para cambiar para o futuro? Ben, mencionei xa o tema de que hai unha avaliación externa para estas figuras. Para outras figuras hai acreditación, tamén supón un pequeno paso, pero non é unha avaliación externa para a entrada, por as persoas que están acreditadas, despois a universidade decide canse. E, en segundo lugar, os contratos para unha encajada para a UNDAC incorporan tramos definidos de producción. Outras figuras previas incorporadas e logo os tramos non estaban establecidos de xeito tan estricto como están estas figuras. A producción se facía, mas non dependendo das necesidades que existían nos departamentos e que fosen corroboradas polos sucesivos rectorados. E, en terceiro lugar, teníamos a avaliación externa, tramo definido, e fortalece especialmente a estrutura de gestión de conocimiento, anteriormente están especialmente focalizados en da investigación, a mellorar a calidad investigadora das universidades. Entón, as retribucións na sociedade que este tipo de contratos xeneran son, por suposto, en docencia, somos docentes, a pesar de
empresas tamén poden corroborar que a sociedade cerca unha eficiencia no gasto público, que se contrata personal competitivo en convocatorias competitivas e competitivos objetivos, e tamén de cara ás persoas que se queren incorporar a universidade, este tipo de criterios de garante que van a estar avaliados en os criterios de comunidade imperial. Entón, que supón, por lo tanto, a ruptura do compromiso coa estabilización deste tipo de persoal que acaba de executar o reitorado da Universidade de Santiago de Compostela. Pois, supón unha penalización, a pesar de que se suavice máis ou menos a intensidade desta penalización, pero o que vem a facer o reitorado da Universidade de Santiago de Compostela é penalizar aos departamentos que apostaron por estas figuras. De xeito que se exixe por exemplo moito máis potencial investigador a xente que estea en departamentos nos que se incorporou, se compraron as persoas por estas figuras que a departamentos que non incorporaron estas figuras. Isto podería facerse a nivel de incorporar un novo IPPs na universidade, pero estáse facendo a nivel de estabilizar os que hai, por lo tanto supón unha ruptura do compromiso que se estableceu con o seu colectivo, as persoas que estaban nesta lista. Aproveito entón para contestar un pouco ao que me preguntaba antes Marta, cando non estou aquí, efectivamente, porque aquí non me prefiro exercer a miña contribución, pero é certo que vi cando ese compromiso, ainda que non estaba escrito, non era legal, eu sabía que ese compromiso estaba establecido de forma por lo menos verbal e eses términos son os que vi aquí e agora tengo que marchar logo, posiblemente a final deste ano, cando se me relava. Ben, dito isto sobre a situación da Universidade de Santiago de Compostela, gustaría facer agora un pequeno cambio e pasar a falar do que acontece na Xunta de Galicia, por suposto non dos datos numéricos, porque están suficientemente ben expostos xa neste foro. Pero, alén deses datos, e do meu punto de vista, que podo aportar sobre o que se está facendo na Xunta de Galicia? Podo entregar, para expoñer a miña idea do xeito bastante gráfico, podo aproveitar que estive nun debate no que coincidín con Ricardo Capilla, da Xunta de Galicia, da Consellería de Industria, e na que sempre vou poñer un exemplo para explicaros como é este que está facendo a lei. Esta persona, neste debate, por dúas veces, explicando cal era as súas propostas, a recuperación do sistema económico, do sistema universitario, etc., mencionou que os impostos que eles manexen, que teñen que decidir que facer e disinar os orçamentos, están xerados por a actividade empresarial e, por tanto, unha solución que non podemos facer é que hai que retribuir a actividade empresarial parte deses impostos en beneficios para estas empresas, para que o sistema sea funcional. Entón, isto a mí foi unha cosa que me chocou grandemente, sobre todo porque ainda que eu non teño muita idea de economía, si algo non entendí alguna vez, pois penso que é o sector primario. Si de algún lado se pode decir que salen os impostos, será o sector primario, non utiliza. Eu podo dicir aquí tamén que o sistema científico é o sistema de xeración de conhecimento e que entón o sistema de xeración de conhecimento é unha das rodas que move o sistema, pois está xerando os impostos e entón que temos que retribuir o sistema de xeración de conhecimento dos impostos. É completamente parcial, por suposto que a mí non se me beneficia mucho, pero non vou usar ese argumento, que sei que todo xurde no sistema primario. Outra cousa é que o sistema primario só non pode facer nada, porque é unha economía máis complexa, intercambio, na que son necesarios tanto que se industrial como a actividade científica para manter a todo isto. Pero esta é a mentalidade que pode partir. Entón, é o que ali puiden comentar. E, estructuralmente, que non é esta emisión que está da economía. Por suposto que temos que retribuir as empresas para os beneficios, pero que non podemos é moi perigoso xa pensar que estamos en máis de xente que está pensando que son as empresas que lle demos todo. Pois esta é a situación, além dos números, a interpretación de como están as recursos, como
mencionar que esta persona asistió ao debate que se pediu entre outras personas, mesmo da Universidade de Compostela, o rector non asistió, ni sequera accedeu a hacer conversacións telefónicas no desenvolvemento do debate que tivo lugar na televisión, na cadena de televisión. Entón, pois isto tamén hai que dicir, por menos foi a mí, discursos posibles en medios de contrarios. Os nosos contratos dos investigadores para lograr un principio xurren de unha actividade dentro da Consellería de Industria, pero logo se transferiron as competencias á Consellería de Educación. Igual que mencionei antes que a Universidade de Compostela rompeu o compromiso de seguir ofertando plazas para que pudésemos acceder a elas e competir con unha plaza estable nos nosos contratos, a Xunta non logrou este compromiso connosco. A Xunta seguiu ofertando programas convenio a los que non estaba, obligada legalmente a ofertar, que consisten en que despois de pagar durante 5 anos os nosos contratos, ainda comprometen cartos a maiores para pagar durante 3 anos máis se as universidades non se estabilizan. O cual, insisto, a pesar de que eu non comparto a visión de que se promulga esa lei, teño que decir para ser xustos que non romper un compromiso posto porque es que xa estamos dentro. Romper un compromiso coa figura de IPRES, porque en 2011 sacaron unha convocatoria de IPRES que xa non se chama IPRES, sino só IPRES. Non creen, pero non rompemos o compromiso con as persoas que se estaban introducidas no sistema educativo. Entón, ben, resumindo, penso que a situación que hai tanto na Xunta de Galicia como na propia Universidade de Santiago de Compostela se está comprometendo muchísimo o modelo universitario, no tipo de universidade en que a mí me gustaría traballar, unha universidade en que haxa unha oferta que isto non se xa buscado para que se potencie o grande déficit estructural que hai en calquera universidade do conjunto do Estado español, que é a investigación coa nivel de investigación que hai en a Comunidade Europea, como en nuestro caso, para Estados Unidos e outros países, e que supón que retribuamos a sociedade non só en instrucción de persoal que, como acabamos de mencionar aquí, non sabemos se os estudiantes van poder facer uso desa instrucción, sino que retribuamos tamén conhecimentos que sinalen que o sistema pode ser competitivo, que pode haber unha instrucción da educación económica. Que facemos, por lo tanto, respecto desta situación? E para rematar, ben, o que parece non é declaración, sino que se ve, se pode facer o cartaz que tes aí, parece obvio e perfectamente legítimo de usar a quien nos está financiando a decir que necesitamos máis financiamento, de acordo? Pero, desde o punto de vista, isto supón a mí xerar un problema. E o problema consiste en que, se non solucionamos estes problemas que temos de xente interna con a Universidade de Santiago de Compostela, solicitar que non haxa recortes para a universidade pode ser contradictorio, porque non somos o rectorado a actuar. A primeira acción que tive foi sacar sucesivas convocatorias de promoción á cátedra, cual está moi ben dicido porque é un sitio distinto dos traballadores, promocionar, e además é un incentivo tamén tanto para a docencia como para a investigación, porque hai que cumprir os requisitos, etc. Pero, bueno, é discutible simplemente que iso é o que se debe facer, xerar catedráticos que, por o feito de ser, non van a estar xerando máis valor á universidade e máis retribución á sociedade. Entón, se non solucionamos estes problemas na universidade, eu vexo solicitando a Xunta que nos dé a cartos, dicindo, vale, os cartos, non somos entregados en facer máis catedráticos, pero vale os cartos, porque está moi ben que os cuidamos, porque non é xusto que non nos dé. Entón, vexo que hai un problema de prioridades. Se non solucionamos estes problemas na Universidade de Santiago, sinceramente, temos estes problemas sin executar estes outros tipos de accións de cara ao mundo superior. E creo que por lo que os non teño, que darán unhas dúbidas de que
outro problema conceptual, pero os problemas conceptuais, pois, non sei se é moi asentado fundamentalmente, porque tamén marcamos nos advertidos que temos unha crise de valores. Vou enfocar máis este problema desde o punto de vista práctico. Os son problemas prácticos. Que temos as mans atadas. Temos as mans atadas non só a nivel conceptual, porque a mí me pode costar traballo de solicitar que non haxa recortes na xunta por feito de que estou vendo que non se está investindo ben na universidade, sino que de novo vamos a ver un chito gráfico para ser rápido e explicar os casos más rápidos que eu sucederos este tema. Rebaixaron nos 5% dos salarios, en principio os funcionarios e os funcionarios tamén rebaixaron 5% do salario. Por que pode pasar iso sin que haxa unha contestación? Porque estamos moi dormidos, porque estamos anestesiados, porque fixemos moi rápido. Poderíamos xorar moito con este tema, vou dar a minha opinión directamente. Eu creo que isto pasa porque a visibilización que hai de conxunto da sociedade dos funcionarios en xeral, os funcionarios da universidade, incluso dos que non somos funcionarios da universidade, non é moi positiva. Entón, é certo que poderíamos dar unha visión máis positiva aos traballos que facemos, pero tamén temos que facer autocrítica. Non é moi positiva en parte porque hai algúns motivos para que non sexa. E entón eu penso que debemos incidir en solucionar este tema desde que non se podemos. Na final da charla que eu creo que se apuntaba nesta dirección, porque a mencionou que a universidade está abordando a xente que se pode optar fácilmente e non a xente que se podría optar para que isto funcione. Entón, moi brevemente, 3 propostas para que tratamos, si queredes, sobre o que podríamos facer para desatarnos as mans e ter máis forza para pedir diante da sociedade, a xunta, que o goberno estatal tamén, que non se faga estes recortes. Vamos facer de xeito que quizás teña algo oportunidade de comenzar con as últimas. A última que non é. Existe absentismo laboral na Universidade de Santiago de Compostela? Ou non existe en absoluto absentismo laboral na Universidade de Santiago de Compostela? Si existe absentismo laboral na Universidade de Santiago de Compostela, pois é lógico que dende a sociedade haxa unha visibilización negativa que estamos a facer. Se nós estamos invertindo os datos públicos e permitimos que haxa absentismo laboral, logo cando nos baixen, cando nos recorten a ciencia, cando nos recorten a licencia, cando nos recorten os propios sondos, eu creo que vamos ter menos forza para sustentar. Unha medida, digamos, de choque sería votar a un paso que pedir para que fuera absentismo laboral e de cara a facer unha acción que tivese unha repercusión social que nos dice unha forza de cara a solicitar as nosas reivindicacións. Ben, xa os indiquei ao principio que quería introducir que creo que esta medida dá a impresión que podría non ter moita aceptación e entón vou usar a medida visual. Bueno, claro, se votamos un tempo de crise a unha persona fora, pois iso pode causar algúns malestares, non? Pois dixemos a persona sin soldo, etc. Bueno, pois dixemos a mí, sin soldo, eu que temos que facer é pasar a unha xente artificial, porque en algúns departamentos se sabe que non hai cargas excesivas e PDIs que non teñen cargas excesivas tampouco están empregando ese tempo a algúns deles en xenerar traballo no que vai despois do D, que é o investigación, bueno, pues se pudiera con os traballos comercial. Hai moita xente na universidade que está traballando en este camino, que sabe a comercial tampouco porque é unha situación de movilidade seguras. Ben, pero isto sigue sendo, pues, preveo que non permita a aceptación e que conseguir adeptos a esta medida. Entón, me paso xa a decir a medida que xa os aliados que non nos teñen tocar a ninguén, ni tocar o seguro de ninguén. E ainda así creo que tampouco vou ter adeptos en medida.
os investigadores. A xente que estea aportando aí, que teña máis capacidade de xestionar o que aportando aí. Mientras que agora está a facer é simplemente o sistema patriarcal que antes chega. Insisto, esta terceira medida non toca nin o puesto de traballo, ni siquiera os salarios.